O pasado 4 de febreiro, o BNG de Noia solicitaba o Coliseo Noela para a celebración dun acto para o día 28. O Concello denegou esta solicitude alegando que estaría pechado por mor das obras de adecuación determinadas pola Inspección de Industria. Sen embargo, os nacionalistas denuncian que esta mesma fin de semana o Coliseo acolle un concerto. E consideramos que é un atentado contra a nosa liberdade política que se poda empregar para este concerto, pero que, sen embargo, non o poidamos empregar nós o día 28 de febreiro. Supón un verdadeiro prexuicio cara a nosa formación e non o consideramos entendible. Segundo os nacionalistas, esta negativa constitúe un intento de silenciar a problemática medioambiental das minas de Sanfins, temática sobre a que xirará o acto organizado polo BNG. Dende o noso punto de vista, isto non fai máis que demostrar o medo que ten o Partido Popular de que informemos a poboación da situación nas minas de Sanfins, de que informemos da imputación de Ángel Bernardo Tahoces por prevaricación ambiental, de que informemos das mentiras da Dirección Xeral de Minas na Unión Europea, xa que quixeron facer pasar unhas balsas cheas de metais pesados por unhas balsas para aproveitamento hidroeléctrico, feito que foi desbotado polo propio Augas de Galicias. Por outra parte, tamén teñen medo de que denunciamos o tirón de orellas por parte da Organización de Nacións Unidas á Xunta por obstruir información ambiental e desentender o risco de omitir a restauración da zona. O BNG denuncia ademais o agravio comparativo que supón a negativa a utilizar as instalacións do Coliseo cando se autoriza o seu uso a outros grupos políticos e asociacións do municipio.